Sepáranlles moitos anos de vida, pero a sabiduría duns e a xuventude dos outros forman un cóctel interesante para o intercambio de experiencias e coñecementos. Que recorda vostede da súa familia? Teño un labrado, co arado de pau e masco de ferro. Paula e Emilio entrevistan a Dorinda, pregúntanlle pola súa vida. Ten 90 anos, máis de 7 décadas de diferencia. Tras varios minutos de escoita, abrallados, ven as súas vivenzas os cambios sociais, laborais e a falta de oportunidades que eles non tiveron. Como eran as cousas de antes, que cambiaba moito de antes a día de hoxe. Está todo moito máis fácil que o tiñan eles. Como se ligaba antes. Ahora lígase por WhatsApp, se mandan de flores unha canción. Mentes relata a súa vida, Dorinda ensinalles a facer rosquillas como tantas feitas os seus anos. Moitas. E fillogas, e orellas, e fritos, e moitas cousas así. Neste outro grupo, a protagonista é Mirta, unha galega emigrada a Cuba. Cuando pedí la baja en el trabajo para preparar los papeles y venir, me mandaron a trabajar a la agricultura. La historia es triste. Eu non me esperaba tanto, a verdade. Cheguei aquí e chocoume moito que se abriera tanto, que nos contara tantas cousas. Foi bonito. Estes alumnos da FP Básica de Castro Riberas de Lea mudaron as aulas pola residencia de maiores do MUSBI, un modelo educativo en forma de proxecto que xurde do centro en colaboración co Servizo de Prevención de Condutas Aditivas a que pertencen os concellos de Begonte, Castro de Rei, Friol, Outeiro de Rei e Rábade. Normalmente os alumnos de FP Básica son alumnos que rexeitan o educativo. Entón sería unha forma diferente, máis práctica, de achegar os contenidos educativos de que chegaran a eles. Compartindo vida, como se chama o proxecto, ten por obxectivo acadar unha educación integral dos alumnos que estes coñezan outras realidades fora das paredes das súas aulas. De inicio, pois igual rexeitaban un pouco vir, e xa desde o martes pasado que tuvemos a primeira visita, pois xa cambiou esa actitud. Saliron moi motivados de aquí e incluso algúns se emocionaron un pouquiño. Unha experiencia educativa e interxeracional que lles permite escoitar, compartir e ver a vida doutra maneira a pesar da diferencia de idade. Estamos aprendendo cousas que a vida non é tan fácil, e que por moito que vayas pasando mal cousas, podes superalas. Yo le estoy enseñando, después yo le voy a preguntar. As visitas que comezaron a pasada semana continuarán ata o mes de abril. Con estas conversas gravadas, os alumnos elaborarán un libro coa historia de cada residente, con imaxes e fotos, que se lles entregará ao final do módulo no instituto.